Comezamos. Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de data 7 de xaneiro de 2021. Señor secretario, ten a palabra. Boas noites. O primeiro punto do orden do día é a aprobación da conta xeral do exercicio 2019. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o pasado día 10 de novembro do ano 2020 tivo lugar unha comisión especial de contas co objetivo de dictaminar a conta xeral do Concello correspondente á anualidade 2019. No prazo de exposición pública, o Bloque Nacionalista Galego presentou, concretamente, o día 23 de novembro do ano 2020, un escrito de alegacións no que se recollían aspectos sobre o prazo da tramitación da dita conta, sobre a sectorización da Fundación CIE as contas do Concello e sobre a inclusión de subvencións no capítulo 4 do Ordenamento de Gastos. Unha vez que finalizou o prazo de alegacións e logo de comprobar que non se presentaron máis, o 28 de decembro de 2020, a Intervención Municipal informou sobre os prazos para a aprobación e a revisión desta conta xeral e sobre as alegacións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego, entendendo e concluindo que estas deberían de desestimarse. Así pois, o día 4 de xaneiro de 2021, celebrouse unha nova Comisión Especial de Contas na que se informou desestimar as alegacións presentadas. Entrando xa nun análise do documento que se presenta, quero recordar que a conta xeral reflicte debidamente ordenadas e sistematizadas as cifras representativas da aprobación, execución e liquidación do orzamento, do movimento e a situación da tesourería, da xestión do patrimonio e da situación da débeda do Concello. As contas que hoxe se presentan teñen os seguintes detalles. O balance que mostra os bens e dereitos a favor do Concello que forman o seu activo e as obrigas en que incurriu para conseguilo, que sería o seu pasivo. A diferencia entre ambas magnitudes amosa o patrimonio pertencente ao Concello. Dende o punto de vista económico, o balance amosa as fontes de financiamento e a inversión ou aplicación dada a este financiamento. Xa pormenorizando no contido desta conta, indicar que o balance da situación do Concello de Betanzos a data do 31 de decembro do ano 2019 ascendeu, tanto no activo como no pasivo, a 59.508.052,27 euros, o que supón un aumento de 1.407.455 euros respecto ao ano 2018. Entrando a analizar o estado da liquidación do orzamento de ingresos, as previsións definitivas no exercicio 2019 situáronse en 12.843.928,69 euros, mentres que os dereitos recoñecidos alcanzaron a cuantía de 10.263.785,27 euros. Así pois, dedúcese un alto nivel de realización de ingresos, situándose esta porcentaxe no 79,06%, e se a comparamos coas previsións iniciais do orzamento, é dicir, 9.280.014,53 euros, o nivel de execución dos ingresos situouse no 110,60%. Neste punto quero destacar que do total dos dereitos recoñecidos netos recadouse un total de 9.918.921,69 euros, o que supón unha recadación moi próxima ao 100%, concretamente do 97,68%. Os pagamentos realizados ascenderon a 9.277.080,46 euros, o que supón que o 93,79% das obrigas recoñecidas no exercicio 2019 foron pagadas a data do 31 de decembro do ano, ascendendo os gastos comprometidos a 10.043.835,21 euros. O resultado orzamentario foi positivo por un importe total de 262.671,59 euros. Cos axustes provocados polos gastos de financiamento afectados e as obrigas que foron financiadas con remanente líquido de tesourería para gastos xerais, das un resultado orzamentario axustado positivo e que ascende a 503.093,07 euros. O remanente de tesourería total no exercicio 2019 situouse en 4.777.277,94 euros, despois de deducir a estimación dos dereitos de difícil ou imposible recadación e o exceso de financiamento afectado, o remanente líquido de tesourería para gastos xerais continúa sendo positivo por importe de 3.468.851,45 euros. Que esta cifra sexa positiva supón un recurso para o Concello.
Quero destacar que o exercicio pexouse con un superávit presupuestario de 765.764,66 euros. Ademais, o aforro neto que resulta da liquidación do orzamento é positivo por importe de 1.012.854,88 euros. Por outra banda, tamén destacar que se continúa coa diminución do nivel de endeudamento, situándose no 8,50% fronte ao 13%, por exemplo, no que se topaba no 2014, o 21,49% do 2013, o 30,94% do 2016 ou o 46% do 2011, atopándose así, repito, no 8,50, moi por debaixo do 75 ou do 100 marcados pola normativa. E, ademais, quero incidir que o Concello segue sen ter débeda con entidades bancarias logo da amortización realizada no exercicio 2017, o que supón que podemos utilizar os nosos recursos a efectuar investimentos necesarios para a nosa veciñanza. Xa para rematar, vou facer referencia aos indicadores de contabilidade que reflicten e recollen esta conta xeral. A liquidez inmediata se sitúase en 2,03, a liquidez a curto prazo de 2,53, o endeudamento por habitante foi de 201,07 euros, a execución do orzamento de gasto é do 83% e a execución do orzamento de ingresos é do 79%, a realización de pagamentos é do 94%, a realización de ingresos é do 99,98%, o gasto por habitante é de 763,28 euros, o investimento por habitante é de 84,52 euros, o esforzo inversor é do 11%, o período medio de pago a acreedores comerciais foi de 21,48 días, a autonomía orzamentaria é do 81% e a autonomía fiscal é do 44%. O superávit por habitante situouse nos 59,09 euros. Por todo isto, e unha vez cumprimentado o trámite legal de exposición ao público da devandita conta xeral, a que se presentou, como indicaba no principio da miña intervención, as citadas alegacións do Bloque Nacionalista Galego, e segundo o informe de intervención municipal, que conclúe que procede a desestimación das alegacións presentadas por dito grupo, procede levar ao pleno co dictame da Comisión Especial de Contas a seguinte proposta de acordos. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas e aprobar a conta xeral do exercicio 2019. Segundo, remitir a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que a integra a fiscalización do Tribunal de Contas, tal e como se establece no artigo 212,3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, e en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera e de máis normativa concordante ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas e, terceiro e último, dar traslado da presente resolución aos distintos servizos administrativos da Corporación. Nesta primeira intervención, nada máis que engadir. Grazas, señora alcaldesa. Moitas grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Feliz ano a todas as persoas presentes que non vin antes, por suposto. Ben, no comezo da súa locución, o voceiro do grupo de goberno dicía que esta conta reflicte claramente a xestión do Concello de maneira clara, de maneira ordenada, e de verdade que non podemos estar máis de acordo vostede máis eu, señor Fernández. É dicir, vese claramente a xestión do Concello no gasto desmedido, no de sempre. En gasto en propaganda, en apariencia, en deixar ver que facemos cando a realidade non é esa. A mí gustaríame que me respondese unha pregunta. Como un Concello pode gastar 180.000 euros de todas as betanceiras en propaganda? Porque esos son os gastos de protocolo e os gastos de publicidade. Son propaganda, non é? Propaganda do seu labor, non do funcionamento do Concello. Dirán vostedes que é legal, dirán que é lícito, mas resulta cando menos cuestionable, por non dicir outra palabra. Refliten ademais unha mentira, porque a notas ano licitan ou incluen vostedes nos seus orzamentos cifras irrisorias nestas partidas que despois se disparan. É dicir, no orzamento que vostedes nos presentaron na sesión plenaria recollían un orzamento de 9.600 euros en protocolo. Chegaron a gastar máis de 135.000 euros. É dicir, 15 veces a súa previsión. Aí é nada. Igual en publicidade. Dos 12.000 euros orzamentados, gastamos 43.000 euros en publicidade. 4 veces máis.
Dirán que é legal, aprobarase, claro que sí, mas como mínimo é inmoral. Se queren falar de gastos exagerados, falamos do gasto en festas. É dicir, eu xa sei que era o ano do 800, xa sei que había que celebralo. Mas, desde logo, gastar máis de €500.000 de todas as betanceiras en festas é algo, desde logo, exagerado. Miña nai sempre di unha frase que me parece moi oportuna neste caso. Hai que gardar das risas para os choros, e vostedes non souberon gardar. Desde logo non podían prever o que ia pasar despois, mas gastar máis de €500.000 en festas é unha auténtica exageración. Estas parecen ser as súas prioridades se miramos polo miúdo esta conta xeral, porque, desde logo, se nos fixamos noutras partidas, os investimentos xa non son tan abultados. É dicir, imos a outras partidas que, ao mellor, a gran parte dos betanceiros e das betanceiras lles interesa máis, como é a partida de atención benéfica. Nesa partida sí que aforramos, vaya por Deus. É dicir, dos 50.000 € orzamentados gastamos 10.000, porque, claro, en 2019 non había betanceiros nin betanceiras que pasaban necesidades nin apuros. Podíamonos aforrar 40.000 €. Sí, é dicir, iso era salvable. Non debía habelos, claro que non, porque os de 65.000 € que tiñamos para bolsas escolares, pois só gastamos 30.000, os outros non eran necesarios. Saben unha cousa? Eu teño alumnas e alumnos que non poden pagar 3 € para as excursións escolares, para o transporte, e non van. Pero aforrámonos 30.000 € de bolsas escolares, que non convocamos tamén ese outro. Isto, cando menos, é unha vergoña. Tamén resultan vergoñentas as subvencións para o casco histórico. 575.000 € orzamentados e gastamos 38.000 €. Eu, a verdade, hai 2 ou 3 días que non me dou unha volta polo casco histórico, pero creo que siga a caer, E podémonos aforrar a min aí 550.000 €, sí señor, dá gusto. Non publicitamos as subvencións do casco histórico porque non é necesario, claro, se está todo nun esplendor máis que palpable. De verdade, se eu tivera o casco histórico como está, iría porta por porta, chamando aos veciños, para ofrecerlles este diñeiro, para que o investisen e para devolverlle o seu esplendor a esta zona. Pois, visto é que non debe interesar moito. De verdade, se algo teño claro é onde están as prioridades, onde está o que nos interesa e o que non nos interesa. E isto é o que reflite a conta. Reflite o que é este goberno, un goberno mal organizado, porque, obviamente, primeiro orzamentamos unha cousa e despois facemos outra. Iso, desde logo, é mala organización. Un goberno con deixadez. Falaba o voceiro do equipo de goberno que había unha reducción do endebedamento. Claro, é que deixamos en executar 678.000 € de investimento. Así, claro que recortamos endebedamento. Se non executamos aquelas partidas que temos para investimento, como non nos aforrar. Pero que non vexo eu que estea tan bollante a situación para aforrar. E, por último, non menos interesante, a obsesión pola apariencia. A obsesión por ser un goberno para o Instagram, para a foto, para aparentar ser o que realmente non somos. Moitas grazas e nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois, evidentemente, non podo estar en desacordo coa miña compañeira voceira do Bloque Nacionalista Galego. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular non podemos compartir esta nefasta xestión económica. Evidentemente, tampouco o modus operandi deste goberno no relativo ao que hoxe nos compete, que é a aprobación desta conta xeral. Non podemos estar de acordo con máis dun cento de reparos da intervención, evidentemente con recoñecementos extraxudiciais continuos, facturas pagadas fora de prazo, que evidentemente levan consigo o incumprimento do período medio de pago aos provedores, partidas orzamentarias que non se axustan á realidade, nunhas se gasta máis e noutras sobran cartos. Evidentemente, xa non é a primeira vez que decimos que é necesario que o Concello de Betanzos elabore un orzamento axustado á realidade e ás necesidades dos nosos veciños e veciñas e, polo tanto, pois, como decía ao principio, non podemos compartir este modelo, este modus operandi e, evidentemente, pois, o voto do noso grupo municipal será en contra. Nada máis que engadir polo de agora. Gracias.
Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Vamos a ver. En resumindo, a documentación desta conta xeral, podemos comprobar que o forro bruto no exercicio 2019 ascendeu 1.093.000 euros, o forro neto 1.012.000 euros, que os ingresos recoñecidos situáronse nos 10.154.000 euros, o que supón un nivel de recadación neta sobre os dereitos reconhecidos do 97,5%. Volvo a recordar que o nivel de debendamento é de 8,50, moi por debaixo do 75%. Recordar que no ano 2011 estaba situado no 46%, se deu un resultado orzamentario positivo en 262.000 euros, o resultado orzamentario xustado tamén é positivo e ascende a 503.000 euros, e o remanente líquido de tesourería para gastos xerais é de 3.468.000 euros. Todo isto sen esquecernos en dedicar recursos ás políticas sociais, educativas ou de seguridade, pensando sempre nas familias e nas persoas máis necesitadas, destinando 34.614 euros para o servicio de transporte adaptado, utilizado polas persoas con atrancos físicos para poder acudir ao centro de saúde, concedendo becas dirixidas á educación dos nosos escolares e das nosas universitarias por importe de 20.572,49 euros. Quero recordar que no ano 2010 destináronse 3.150 euros para estas axudas, destináronse 131.641,70 euros para unificacións do servizo de madrugadores e de comedor no CEI Vales Villamarín xestionado polo Concello, aumentando nos 50.000 euros esta cantidade respecto ao ano 2018. Recordar que no ano 2010 se destinaban 2.794 euros para axudas de comedor. Se cubriron todas as axudas de emerxencias solicitadas que cumprían os requisitos, todas as solicitadas que cumpriron os requisitos. Por lo tanto, non se me veña a dar leccións sobre axudas de emerxencia e moito menos que se tienden como atencións benéficas. Non. A beneficencia queda moi alá propia de tempos anteriores ao ano 77. Por lo tanto, axudas de emerxencia, non atención benéfica. Se destinaron 532.000 euros para o servicio de axuda no fogar, ou 19.742,73 euros para o programa Chantar na Casa e 20.357 euros para o comedor da Escola Infantil Municipal Santiago de la Fuente. En resumo, este goberno destinou no ano 2019 a cuantía de 966.575,49 euros dos recursos de Concello a políticas de servicios sociais, o que supón un aumento de case 200.000 euros respecto ao ano anterior. 871.720 euros a políticas de educación, 863.000 euros a políticas de seguridade, orde público e protección civil, 406.741 euros en materia de medio ambiente, 596.155,36 euros en fomento do emprego e 246.696,65 euros en políticas deportivas. É dicir, nestes 6 apartados destináronse o 40% das obrigas recoñecidas do orzamento de gastos para a anualidade de 2019. En resume, este goberno investiu na veciñanza. Falaba a voceira do Partido Popular de nefasta xestión. Non vou ir a tempos pretéritos. Foi tan nefasta a xestión que houbo 3,5 millóns de remanente líquido de tesourería para gastos xerais e que non hai deuda comercial nin bancaria no ano 2019. Foi tan nefasta a xestión que destinamos, recordo, 131.000 euros ao comedor escolar cando se destinaban 2.700 euros. Foi tan nefasta a xestión que atendimos todas as axudas de emerxencia que se solicitaron. Foi tan nefasta a xestión que incrementamos o gasto social en 200.000 euros. Foi tan nefasta a xestión que incrementamos o gasto de educación en 200.000 euros. E foi tan nefasta a xestión que construímos o patio cuberto do aulario do Vales Villamarín, reparado por a intervención municipal posto
que non era unha competencia propia do Concello. Falou a voceira do Partido Popular do cumprimento do período medio de pago a proveedores. Eu entendo que a conta xeral o período medio de pago a proveedores situouse en 21,48 días. Falou de que a intervención municipal emitiu máis dun cento de reparos, sí, 30, xa faltan 70 para chegar a ese centro. E por recordarlle algún desos reparos, un foi sobre a obra do patio do colexio, entendendo de que non era competencia propia, ou que as medicións aprobadas, o sea, que non coincidían as medicións que as certificacións, e se pode comprobar que na acta final de obras as medicións son aceptadas polo contratista e, polo tanto, se adecúan as certificacións. Por citar algún reparo, ou o de Fitur, que se reparou o pago de Fitur, era o pago da reserva, como todas as administracións que ali acoden o fan da mesma maneira que se fixo no Concello. E, por dar un dato, no ano 2016 recibimos 33.700 visitantes na oficina de turismo, no ano 19 41.700, algo teria que ver isto. E xa entrando na intervención da voceira do Bloque Nacionalista Galego, cando fala goberno de propaganda, goberno de apariencia, que facemos, somos inmorais, que habería que guardar. Mire, se guardou que houve un remanente de 3,5 millóns de euros. Fala de máis de 500.000 euros en festas. As patronais 200.000, a feira medieval 75.000, o Antroido e o Nadal en torno a 40.000 euros. Non sei de onde quitan o medio millón de euros. Fala de atencións protocolarias e de publicidade. A palabra préstase a demagogia, claro que sí, préstase totalmente a demagogia. Pero mire, din que non invertimos, que non executamos a partida do casco histórico, que non lle dimos publicidade. Pois mire, esos gastos de publicidade que tanto demonizan vostedes, a publicidade que se deu en prensa a esas axudas do casco histórico, que, repito, concedéronse as que foron solicitadas, non é que nós non as convocáramos, é un procedimento que ven do Ministerio de Vivenda e do Instituto Galego de Vivenda e solo o Concello as tramita e tramitou ao 100% das que se solicitaron. A propaganda fíxose en medios de comunicación de maior tirada na nosa comunidade e imputouse a esa tan denostada partida de publicidade de 43.000 euros en total. Partida tan denostada, e vostede tira a pedra, esconde a man e fala de publicidade como que é unha partida na que se dá autobombo ao goberno municipal. Pois mire, nesa partida se imputan, voulle poñer algúns exemplos. Carteles sobre a charla da avispa asiática, a publicación da convocatoria das bases de reguladoras da axuda de rehabilitación de edificios no casco histórico, no boletín oficial da provincia da Coruña, 6.000 euros costou esa publicidade. Ou a inserción do anuncio oficial do Concello sobre a modificación puntual do plan parcial do polígono de Piadela, nun diario, 363 euros. A xestión e a actualización das redes sociais do Concello de Igualdade. A impresión de 400 cartéis do espacio libre de violencias machistas. 1000 flyers da campaña Alcohol e Conducción, sobre a campaña de prevención de condutas adictivas. Os cartéis de Betanzos en negro. O importe de 250 trípticos do concerto Cidade de Betanzos. A impresión de cartéis de contos para bebés. O importe da impresión de publicidade de concursos de cartas aos Reis Magos dentro de normalización lingüística. Despois se lles enche a boca presentando mocións de que se defenda o galego, de que se fagan campañas
de apoio á nosa lingua, e cando se fan, din que este é o goberno da publicidade e o goberno da propaganda. Despois din que se actúe en contra a violencia machista, cando se fai a campaña de Betanzos en negro e se contabiliza en publicidade e propaganda o goberno da propaganda, o goberno da publicidade. Despois piden máis transparencia e cando se quitan no medio oficial a subasta dos postos aos caneiros ou da feria medieval para que todos os que queiran participar participen e se imputa a partida de publicidade, somos o goberno da publicidade e o goberno da propaganda. Sobre protocolo, máis do mesmo, e o explicamos 1.000.000 de veces. O seguirán demonizando e seguirán dicindo e fan esta interpretación da palabra protocolo, dando a entender que ese protocolo é para beneficio dos concelleiros e das concelleiras do grupo de goberno, que nos debemos de adicar a gastar os cartos de todos e de todas, como facía a conselleira, compañeira do seu partido, gastando o protocolo da Xunta de Galicia os mojitos cando acudía de viaxe institucional a México. Nós eso non o facemos. O que se imputa a esa partida son as cenas servidas, por exemplo, a Escola Municipal de Folclore, ao grupo organizador do certame de teatro aficionado, a agrupación As Carelas, aos actos do concierto de ilusión, a homenaxe do 25 aniversario da Fundación dos Voluntarios da Agrupación de Protección Civil, uns premios para a Escola Municipal de Folclore despois de gañar un concurso C, o importe dos vuelos e o alojamiento das xornadas de formación e sensibilización sobre a atención á diversidade, a cena dos integrantes da Escola Municipal de Folclore, e lle podería seguir así hasta mañá. Pero é que, a verdade, xa me parece repetitivo e de mal gusto ter que estar correxindo estas cuestións que se lles enche a boca e tiran de demagogia, acusándonos do goberno da propaganda, do goberno da apariencia, e tiran a pedra e esconden a mano, porque se realmente din a que se están a dedicar estos cartos, os contos cambian. Falan de que hai alumnos no seu centro que non se poden pagar as excursións, nós tampouco lles podemos pagar. Nós o que quitamos son as becas para estudos, e todos os que cumplen esos requisitos lle foron concedidas as becas. Reitero, sobre o casco histórico, 6.000 euros se gastou en publicidade e despois nos chama derrochadores e o goberno que fai e o único que fai é gobernar de cara ao extra. Non gobernamos de cara á veciñanza e por iso gastamos o 40% dos recursos do Concello, e reitero, en educación, en servicios sociais, en deporte, en medio ambiente e en protección. Nos chama o goberno da deixadez, da organización e da apariencia. Por as contas do ano 2019, a veciñanza deste goberno non pensou o que pensa vostede. Non nos tildou nin de deixadez, nin de organización, nin de apariencia, e os resultados aí están, e nos gobernamos de cara a esa veciñanza, non de cara a que nos poida decir vostede. Nada máis que engadir nesta segunda intervención, señora alcaldesa. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, unha puntualización. Partida 48000, atencións benéficas e asistenciais. Así se chama. Non dou leccións. Leo o que pon o papel que vostede me puxo diante. Non sei como se chamaba antes de 1977 porque eu non nacera. Daquela, se vostede lle prefire chamar agora emerxencia social, chamamos máis a partida, chamas así. O sexa que non me acuse de dar leccións, nin as dea vostede. Por certo, tamén me acusa de repetitiva. Jova, xa me lembrou 2 veces os mojitos de Ángela Bugallo, busque outra. De verdade, ten imaginación para máis, señor Fernández. Eu traio unha infusión. Os mojitos estas horas pois non me prestan. E non me vou fazer responsable do que fixera Ángela Bugallo en Cuba. Ben,
centrémonos no que nos temos que centrar, porque a min iso do itu máis, a verdade é que non me gusta crear esa crispación, ni me gusta entrar nese tipo de xogos e de descalificacións. Sei que a vostedes sí, mas a min non. Vale, porque non nos levan a ningún lado. Do que se trata hoxe de debatir a conta xeral, e para iso estamos. Mencionou vostede o tema dos reparos, pois falemos dos reparos. Vale, mire, hai un plan. É dicir, hai algunha factura que entre no Concello de Betanzos que non estea reparada? Porque os 30 documentos que vostede menciona, 89 documentos que nos fixeron chegar no límite legal, vostede que se enche de falar de transparencia, no límite legal, non vai a ser que os víramos con tempo. Diso falan, non hai unha factura en toda esta listaxe que estea sen reparar. Sempre as mesmas facturas, sempre os mesmos contratos menores que non o son. Sempre obras e servizos adxudicadas de maneira irregular. Sempre o mesmo. É dicir, sempre a mesma privatización de todos os servizos que se poidan privatizar. Mesmo a elaboración do orzamento está privatizada. Para que queremos un concelleiro de Economía se non sabe facer ningún orzamento que temos que privatizar? Ata para iso. Hai que botar mando unha empresa, sempre con contrato menor. Non o vayamos executar de outra maneira. Eses reparos que vostede menciona e que non nos quería facer chegar, deixan ver os grandes defectos deste equipo de goberno. A mala actuación en persoal, a contratación de persoal mediante contratos de servizos e non mediante oposicións ou concursos oposicións, esas horas extras ou gratificacións irregulares, esas facturas ás que facíamos mención tanto voceira do Partido Popular como a min mesma hai uns momentos, esa privatización constante, esa obra do patio cuberto que non está só reparada por ser competencia de outra administración, esa obra tamén está reparada por outros motivos, foi recepcionada porque non se axustaba a aquilo que fora plantexado polo estudo previo. Iso bordea a ilegalidade, recepcionar unha obra que non se axusta ao proxecto inicial. Cada vez máis reparos, cada vez menos gasto social. Como se pode gabar de non ter débeda? De verdade, vostede parecelle que é digno de gabarse de non ter débeda cando a vila está na situación en que está? Invista ese diñeiro. Non é unha alegría non ter débeda. A vila está como está. E se quere falamos de publicidade, pois falemos de publicidade, claro que sí. De verdade cree que 43.000 euros dos nosos veciños foron gastados na normalización do galego? Por favor, señor Fernández, que non somos todos novatos. Non me venda a moto. 43.000 euros non os gastaron na normalización da lingua galega. Non é así. E voulle dicir unha frase a respecto deses gastos de protocolo que tanto menciona vostede. Este tipo de gastos deberán facerse de xeito responsable, sempre tendo en conta que se trata de recursos públicos. A frase non é miña, verdade? Sabe perfectamente de quen é. Aparece até a saciedade unha e outra vez neses 89 documentos cos reparos da intervención ás súas contas. Eses cartos son de todos e todas as betanceiras. Estanlle dicindo que os gaste con certa responsabilidade, non o fai, ano tras ano igual. É dicir, ata poderíamos admitir que se fixesen eses gastos, pero non nos mintan, inclúanos nos orzamentos, porque diso se trata no fondo, de que nos minten, de que nos din, imos gastar 9.000 euros e gastamos 135.000 euros. Se no fondo se trata diso, señor Fernández, e vostede sabe. Por favor, preséntenos o seu plan, porque de verdade que nos gustaría sabelo, porque nos dá a impresión de que isto todo é unha actuación caótica, que non ten unha finalidade clara. É dicir, non hai un plan para o persoal, non hai un plan para as contratacións, non hai un plan para a facturación. Fágano dunha vez e cúmprano, a ser posible. Moitas grazas. Moitas gracias. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Quixera decirlle ao voceiro do Partido Socialista que as comparacións sempre foron odiosas. Estamos a falar do ano 2019, veña a falar do ano 10, do ano 11, eu creo que ten que evolucionar no tempo e poñerse na realidade, no momento actual. Fala de período medio de pago de 21 días. Non sei de onde sal, eu
Os datos que teño é que no terceiro trimestre de 2019, 81,45 días. No cuarto trimestre de 2019, 93,92 días. Só no cuarto trimestre do ano 2019, 1.176 facturas pagadas fora do período legal. Isto supón casi 980.000 euros. 980.000 euros que evidentemente teñen un nome, un apelido, que teñen detrás a unha familia e que evidentemente o noso Concello pagou fora de plazo. Non diga 21 días porque non sei realmente de onde quita ese período medio de pago. Eu quería decirlle que eu penso que para que un pobo brille, pois evidentemente, para que os veciños e as veciñas estean atendidos, pois hai que investir no pobo e nos veciños e nas veciñas. E incluso en algún momento, pois tamén endebedarse. Eu podería entender que se aforre nun concello cando ese concello está ben atendido e cando os veciños teñen todas as súas necesidades cubertas, pero penso que non é o caso. Polo tanto, eu non entendo que veñan aquí a hinchar o peito cunha conta xeral desastrosa, cunha xestión económica nefasta, e volvo a incidir que o Partido Popular non vai a compartir nin a ser cómplice do modus operandi do equipo de goberno. Nada máis que engadir e moitas gracias. Ben, antes de pasar á votación deste punto, quixera facer varias puntualizacións. Eu podo respetar e respeto que non compartan o modus operandi deste grupo de goberno, é totalmente lícito e respetable, como digo. Pero que non podo respetar nin tolerar é que digan que é como mínimo inmoral. Porque eso, ademais de faltar á verdade, faltará ao respeto, faltar gravemente ao respeto. O ano 2019 si foi o ano no que se desenvolveron a maior parte dos actos do 800 aniversario do traslado do noso municipio. Para preparar os actos desta celebración creouse unha comisión na que se decidiron a inmensa maioría dos actos que se iban a desenvolver durante ese ano e que se decidiron por esa comisión na que estaban representados todos os grupos da corporación e unha serie de persoas que foron elexidas pola alcaldía no seu momento e a corporación. O orzamento do ano 19 era un orzamento prorrogado, no que sí é certo que non se reflectía a realidade desa celebración. É certo, hasta aí estamos todos de acordo. Pero o que non podo consentir é que veñan a decir que se tratou de propaganda do grupo de goberno, porque non é verdade. Tratouse de celebrar unha data moi importante que puxo a Betanzos no lugar que entendemos que lle corresponde na historia de Galicia e de España tamén. Antes de entrar a fondo nos gastos de propaganda, apariencia, publicidade, protocolo ou a palabra que decidan utilizar, quero falar do gasto social, porque por aí sí que non podo pasar. Non podo coincidir menos nin consentir que se diga que cada vez hai menos gasto social, porque ano tras ano se incrementa considerablemente. Hai unha partida de 50.000 euros para axudas de emerxencia, que é certo que non se gastou na súa totalidade, pero non porque se denegasen axudas a persoas que a solicitasen, ao contrario, díronse o 100% das axudas solicitadas que tiñan informes favorables, evidentemente. O 100%.
O mismo no tema das axudas para material escolar ou libros de texto. O 100% das solicitadas e que cumprían os requisitos das bases. E así poderíamos seguir. Falou o voceiro do grupo de goberno do tema do comedor, do transporte adaptado, da axuda no fogar, etcétera, etcétera, etcétera. Falou nalgún momento, non sei se na primeira ou na segunda intervención, a voceira do Bloque Nacionalista Galego, que no centro no que ela traballa hai alumnos e alumnas que non poden pagar as excursións. Aquí sí que lle pido, por favor, que lle traslade á dirección do centro, que, como en outras ocasións así o fixo, a dirección dese centro de ensino e todos os demais centros de ensino do noso municipio, que se dirixan ao Concello. Porque para calquera problema deste tipo, para calquera, sábeno as direccións dos 4 centros educativos do noso municipio, o Concello sempre está aí e sempre responde. Sempre. Coincido, e é probablemente no pouco que coincido coa intervención da voceira do Bloque Nacionalista Galego, cando dixo que as descalificacións non levan a ningún lado. Neso sí que coincido ao 100%, pero non se pode acusar de descalificación se logo facer eu o mismo. Entón, por aí non vou entrar. En ningún momento o voceiro do grupo de goberno falou que se gastasen 43.000 euros en promoción da lingua galega. Non dixo eso. Dixo que entre os 43.000 euros que se gastaron en publicidade, un deses gastos en publicidade foi en promocionar cursos, temas de normalización lingüística, como de todos os outros temas e actividades que se desenvolven ao longo do ano dende o Concello. Porque cando se fala de publicidade parece que poñemos anuncios para promocionar o grupo de goberno, e da publicidade de que estamos a falar e de dar publicidade a todas as actividades que se desenvolven dende a área de cultura ou dende a área de normalización lingüística ou dende a área de turismo ou dende a área de festas, etcétera, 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 ou de servizos sociais ou de educación. Estamos a falar deses gastos en publicidade. Ou cando se fala de protocolo e de gastos protocolarios, estamos a falar, como xa se dixo en infinidade de ocasións, e dirase ás veces que faga falta, en sí é certo, pinchos a todas as entidades culturais que desenvolven unha actividade ao longo do ano no noso Concello e non cobran. Por exemplo, a Banda Municipal ou a Escola Municipal de Folclore, que por suposto non cobran, ou calquera outra entidade que ven a Betanzos a desenvolver a súa actividade cultural e non cobra. Sí, é certo. Pónselle unhos pinchos normalmente ao rematar a súa actuación. Pero claro, a palabra protocolo e gastos protocolarios préstase a demagoxia. Parece que a alcaldía ou o grupo de goberno o que se vai de paparotas, como se suele decir. E non. Poden revisar, eu creo que me sobran dedos da man de paparotas desta alcaldía neste tempo en que levo como alcaldesa. Entón, a demagoxia lícita, evidentemente, eu non podo negar que a utilicen, pero, bueno, eu se queren criticar eses gastos, díganlo abertamente, digan que non están de acordo en que se fagan que se poñan eses pinchos ao final das actuacións, ou que se faga, non sei, que se poñan arreglos florais nas festas, ou en Santa Rita, ou que se den pinchos de Nadal aos funcionarios e funcionarias do Concello, porque eses son os gastos protocolarios. Pero díganlo abertamente, non enturbien a realidade. Non enturbien a realidade. Referíndome tamén, non me quero esquecer, o período, falaba a voceira do Partido Popular,
de que non sabe de onde se sacou o período medio de pago. Señora voceira, invito a que lea ben a memoria da conta xeral e que vaya á páxina, creo que é 225. Aí ten o período medio de pago, 21 días. E, bueno, xa sin entrar noutras consideracións, decir que en algún momento unha das dúas voceiras dixo que estaba moi claro cal era a prioridade, cales eran as prioridades do grupo de goberno. Non sei cal é a súa impresión, seguro que non a mesma. Dende logo, as prioridades do grupo de goberno, neste momento, por suposto, pero no 2019, que non sabíamos o que nos viña en riba, tamén, sempre foi e será o gasto social. Creo que está máis que demostrado e de seguro así seguirá sendo. E dito eso, señor secretario, que se someta a votación este punto. Señor secretario, non se lle escoita, ten que abrir o micrófono. Señor secretario, non se lle escoita. Non puedo. Ahora sí. Ahora sí, ahora sí. Sométese a votación o punto 1 do orde do día, que é a aprobación da conta xeral do exercicio 2019. Votos a favor? El Grupo Socialista manifiesta el voto a favor de sus 10 concejales. Votos en contra? Voto en contra. O grupo do BNG? E o grupo do Partido Popular. Gracias. Ben, pois daquela este punto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto 2 do orde do día, que dar conta dos reparos emitidos pola intervención municipal durante o ano 2019. Ben, dase conta deses reparos. Xa non hai máis puntos na orde do día, por tanto, non me quero despedir sin desexar, como decía a vocera do Bloque Nacionalista Galego, por suposto, a todas e a todos un feliz ano. Espero de corazón que o 2021 sexa fantástico para todas e todos os membros da corporación e todas e todos os betanceiros e, por suposto, este cheo de saúde e de boas novas para Betanzos. E sin máis puntos que tratar, levántase a sesión. Boa noite. Bueno, a tomar por el culo, hombre. ¿Quién dijo a tomar por el culo?